Hoxe na revista da tarde visitamos a Illa de Arousa, pero dunha maneira un pouco diferente, axudándonos dun sistema aumentativo alternativo da comunicación, os pictogramas, estes que ven por aquí. Imos seguir contando historias nesta revista da tarde na Televisión de Galicia, aínda que deixamos un ollo posto en Ámsterdam, porque non está nada mal iso de dar un paseo en barco, sobre todo se na compañía dos novos reis. Que eu fale e que presente as historias que vemos aquí cada tarde, pois sí, para nós é algo que sí que serve, pero non lle di nada a un rapaz autista que nos estea vendo. No embargantes, iso que están vendo detrás, agora mesmo, sí. Iso sí. Un pictograma. Bueno, a historia xa están vendo, comeza aquí, nun plató. Imos ver como remata. Érase una vez 3 cerditos que se fueron a vivir al bosque. Chimenea. Muy bien. ¿Y aquí? Caliente. ¿Y aquí? Quemó. ¿Y este? Culito. Íñigo ten un trastorno do espectro autista e escribiu este conto axudándose dos pictogramas que se atopan no portal aragonés da comunicación aumentativa e alternativa, Arasac. Contou a historia usando estes debuxos e símbolos que representan a realidade de maneira esquemática. Estamos intentando, gracias a isto, pois que el faga seus propios contos e que nos conte as súas propias vivencias. Eu quería saber se vos ao mellor na casa os utilizades tamén. Os pictogramas? Sí. Sí, cando Íñigo agora xa ten xa utiliza bastante a propia lectura, pero estes apoios nos valen moito se en un momento dado hai algo que non comprende. Íñigo, que es esto? Silencio. ¿Podese falar entón aquí? ¿Podemos hablar? No. Non podemos hablar. Eso es. Normas de biblioteca. No beber. No beber. No comer. Móvil no. Muy bien. Podemos facer un paseo pola Illa de Arousa guiándonos por pictogramas como estes, pensados para persoas que teñen dificultades coa lectura, a escritura ou a comunicación oral. Aquí entra de todo, persoas maiores, analfabetos funcionais, discapacitados psíquicos. É útil non só para rapaces que teñan algún trastorno do espectro autista, que un pouco que te adicas ti na túa asociación, senón para os turistas que veñan aquí no verán, non? Lógicamente, creo que os turistas son dos máis agradecidos, sí, porque eso non ter que andar buscando que significa cada cousa, onde está cada cousa. E creo que incluso houve que encargar pictogramas específicos para illa. Sí. Cales? A ver, hai un concretamente, é dicir, que acabamos de pasarlo fai un momentiño, que é o de Mirador, porque o de Mirador estaba pensado, bueno, pues para unha paisaxe de montaña, e aquí, lógicamente, non é paisaxe de montaña, é un paisaxe marítimo, entón fixeron os creadores da Arasac, fixeron un pictograma específico para ese mirador, e logo a saída da illa. Agora mesmo hai uns 10.000 pictogramas feitos en máis dunha dúcia de idiomas. Pódense descargar da web e todos os poden usar sempre que non haxa fins lucrativos. Tanto axudan que Arasac é candidato para o Premio Príncipe de Asturias. Pois agora estamos no Concello de Cambados. Aquí estamos diante do centro de saúde, que tamén é moi importante neste mundo dos pictogramas, non? Pois sí, decir, Cambados ten varios espazos adaptados a pictogramas, un deles o máis recente, ademais, estos son noviños do Trinque, o centro de saúde. E no centro de saúde tamén nos vai agardar alguén moi especial para ti. Pois sí, é meu fillo, ya. Entramos, entón? Pois vamos. Esto es espera, esto es silencio, esto es dentista. ¿Qué te hace el dentista? Costillas en los dientes. Costillas en los dientes. Las vacaciones de Alberto verano del 2011. Este verano me he divertido mucho. Por si se me olvida. El mesmo se acaba de aclarar, é dicir, todos os nenos cando chegan das vacacións chegan ao cole con moitísimas ganas de contarle aos seus compañeiros, pois estiven tal sitio, fixen tal cousa. Alberto, desde que comenzou a falar os 4 anos, eso era moi complexo, entón comenzamos a facer eso cos libros das vacacións. Que lle pediches á familia, agora vas facer a primeira comunión, que lle pediches á familia de regalo? Nintendo 3DS XL. Preguntas curiosas de cando chega a casa ás veces e dime: mamá, es imposible que haya gente en el cielo porque fuera de la atmósfera no se puede respirar.
tiñas que aprender a facer o sinal da cruz. Como era? Acórdache? Dedo gordo. A película. Neste caso vamos a ter que facer un apoio visual porque senón vexo moi complexo que poida aprender todo iso. Non nos collen nesta reportaxe todos os avances que supón o uso dos pictogramas nas persoas con trastornos do espectro autista. Polo de pronto, han axudar a Alberto a levar a catequese con éxito e facer a comunión dentro dun mes. Eu quero coñecer a ese dentista que fai cóxegas nos dentes,